a razón de ser da literatura é a vida real e a imaginada. Hai que cultivar os almeiros, non? Iso que no mundo da xeografía submarina e eses dous mundos contrapostos que son os almeiros son os lugares da vida, os lugares de cría, os lugares de encontro, e despois está a marca do medo, que é o lugar do esquilme, o lugar do que compre fuxir, o lugar triste. Hai que frear a revolución, frear a locomotora, non? Cando a locomotora vai entolecida, non? Entón, penso que en moitos aspectos necesitamos unha reflexión, sobre todo para volver a situar as persoas e a natureza e as grandes cuestións, que son as cuestións da liberdade, da igualdade e da cultura, non? Poñelos no centro da vida, non como telos como unha cuestión marxinal ou adiada, non? Non se sabe para cando, non?